somos malvados en vos, lanzándolles corazoncillos para que se porten bellos. El seu animalito, chámame ao barrendeiro, limpo os covos e limpo as rúas e fago con moitos aleiros. Eu chamo o amo dos libros e vouche contar un segredo. Os meus libros favoritos son os que dan moito medo. Para repartir alimentos aos nenos e nenas do mundo da paz. Oh, gracias. Son o rei do tempo, estou moi contento. Mando vos chuvia e mando vos soles para que crezca o alimento. Elevo flores nas mans, hecho de cores e ricos olores e feliz lucen máis. Se queres traballar máis e non vas marchar máis, xa espabileitos, eu porei